Veña! Ei, imos para lá. Veña para lá. Oh! Alta! Veña! Que nos, como nos gusta bailar, Pum, pum! Damos a tope, Rocío, Ya bueno. está, hai que bailar, baila. Xa vemos aí todas as caras coñecidas desta santa casa, que maravillosa. Que ben lo pasamos, verdad? Sempre pasamos fenómeno, home, estamos na casa como non vamos pasar ben. E oye, porque tamén estamos para festexar outra cousa, é que temos canción de Nadal aquí da televisión Ben de chula, Galicia. Home, chulísima. Ben chula. Gañou o concurso Cristian Pensado, un cantante co seu temazo Luz Xigante, un tema que está inspirado na súa vila en Vilaferreiros de Mazaricos, e hoxe quixemos estar con Cristian para que nos contara os segredos de como fixo esa composición, e mirade o que nos conta el, porque dende logo está máis que ilusionado de ser a canción do Nadal aquí na televisión de Galicia. Que temardo ten a televisión de Galicia de Nadal este ano. Que barbaridade. Non estarás escoitando a miña canción. Pero non sei, ti quen eres? Eu son Cristian Pensado, gañador da canción do Nadal. Home, Cristian, pero por Dios, claro que sí, son super fan, tío. Que tal, Cristian? Ven aquí, senta conmigo. Tamén que así, un regalo de Nadal sen esperalo nin nada. Maravilloso. A canción é sonou a campana. Xuntos polo Nadal, corazón radiante. Temardo. Eu presentei Luz Xigante. É unha canción tirando xa a rock, saíndose un pouco do que é unha panxoliña tradicional, para que a xente a baile, la goce, a disfrute tamén e lle manda así uns cacharriños. Sabes? Bueno, está ben, oye, escoita. Ai, non, xa me escapou. Ai, escapouse. Así. No, outra. Ah, a esquerda. Aí está, a ver que che parece. Moi ben. Sí, me pede que xa escoitei, Xa escoitache? Unha seguidora aférrima da televisión de Galicia. Sí, sí. A verdade é que estive en Recantos no 2016-2017, foi a 7ª edición na que gañou Antonio Barros, e a verdade é que eso a día de hoxe xa é casa. Realmente é unha experiencia que abre un montón de portas. Aparte de eso, tú tamén fuches parte da verbena galega. Sí, o que pasa é que foi un período moi cortiño, porque despois xa tamén marchei para Madrid, pero non descarto volver. Tú crees que unha canción bonita para ilustrar así o Nadal? A min todo o que sea en gallego, todo me gusta. É moi ricambolesca e... É moi rocambolesca. A mí me encanta, sí. Por gusto me gusta. Esta canción, escoítala e como que che transmite un pouco eses reencontros, non? Que veñen nesta época de moita xente que igual está fora, que volve, é esa a inspiración principal. Sí, porque eu vivo en Madrid, eu son de Mazaricos, e cando eu volvo a miña casa, reencontrome cos meus veciños, cos amigos, coa familia, nada, facer así uns churrasquiños por ali, o típico, non? De ser de Vilaferreiros, nos conocémolo como a vila. Entonces hai unha frase que di, as luces adornan a vila, no sentido de a vila, pero de Vilaferreiros. Entón, claro, agora está todo o mundo aí a competición, a ver quen ten máis luces. Por cierto, ganamos nós, O sea, por esta canción de Nadal que vas ver na televisión de Galicia todos estes días. Bueno, pois está moi ben. Moi chula. Eu creo que cambia o estilo da Navidad. Enhorabuena. Moitísimas gracias. Cos amigos e a familia.